Eu flipo. Ben, pois hoxe imos falar de tecnoloxía, obsolescencia e caralladas desas. Como titulei hoxe o Eu flipo de hoxe. Bueno, estaba hoxe a tarde angustiado, según tema co que agasallara a nosa gorentosa audiencia, cando de súpeto fixo a luz e apareceume unha bombilla na cabeza. E dixen, certo, falemos de bombillas. Ou o que é o mesmo, de tecnoloxías deficientes. Políticas centradas en matar a diversidade. Ben, o da bombilla é un caso salientável, pero a pesares diso pouca xente sabe que a maioría das bombillas que alumeaban ata hai pouco a nosa vida son unha das tecnoloxías máis ineficientes que existen. Por iso agora tanta matraca cas bombillas de baixo custo. Ben, pois a culpa desto é do aproveitado de Edison, que a principios do século pasado diseñou ese modelo totalmente ineficiente e vendeulle ás compañías, que se apresuraron a producirla en masa, buscando lucro rapidamente, aínda a pesares de que outro científico, o yugoslavo Nikola Tesla, xa tiña daquela, falamos de principios do século XX, un modelo que duraba 9 veces máis, é dicir, era máis eficiente, consumía menos e, polo tanto, digamos que procuraba un maior aforro enerxético. O que pasa é que as compañías non lle interesaba, digamos, este modelo porque non se renovaba con tanta facilidade. É dicir, non me quero imaginar todo o consumo que se pude ter aforrado se non fose porque as compañías que producían aquel modelo pois eivaron a mantenta as posibilidades de éxito deste modelo alternativo. Bueno, en fin, que hai moitísimos máis casos para dar e tomar. Un exemplo perfecto, por exemplo, é, se alguén lle apasiona o tema, é un documental que coido que xa estrenaron este ano pasado, que se chama Comprar, Tirar, Comprar. E fala precisamente deste fenómeno, que se deu en chamar hoxe en día obsolescencia programada. É dicir, fala, por exemplo, da durabilidade dos electrodomésticos e pon un exemplo claro. Na Alemania Democrática, na antiga Alemania Democrática, as neveiras estaban feitas para durar 25 anos porque, digamos, ese era o período que se estimaba normal para a renovación dun electrodoméstico normal. E tamén fala de que as pezas susceptíveis de ser trocadas costan un prezo obsceno. É dicir, que non dixo nunca este móvil ainda me tiraba un aniño máis, ainda me aguantaba, ainda me tal, pero con outra batería. Pois eso, estamos no de sempre. As compañías empregan, digamos, técnicas oligopolísticas procedentes do Mediterráneo para forzarnos a gastar en trapalladas que se escangallan en 2 días. Señores e señoras, nenas e bichos, ocupen os seus caleiros. Este é o Circo do Mal. O Circo do Capital. Ben, máis ou menos, así como modo de resumen, é o que sucede hoxe en día co máximo exponente de certa firma comercial que vende e fume a millóns de clientes fiais que pagan máis polos produtos, non pola súa calidade, non porque os traballadores que producen lle paguen máis dignamente, somente por decir que teñen tal produto, é dicir, parvadas da vida moderna. Benvidas e benvidos ao gran circo mundial, o show máis esperpéntico. Ben, e agora xa, despois desta pequena introdución, xa imos cas novas do Flipo máis distendidas. A ver, as novas curiosas do Flipo, non? Digamos que pasarán as novas do Flipo. Con injustiza que nos quere afogar. No, quería dicir que podíades comentar ao vosso gusto as novas, porque estas semanas creo que son bastante interesantes e moi didácticas. Cachan un xuíz tomando unha cervexa con arco que previamente ceibara. Sucedeu no Perú. O magistrado Edgar Víctor Gómez Quispe, xuiz penal de Chachapollas, a uns 790 km ao norte de Lima, foi filmado cando bebía licor co sentenciado por tráfico de drogas Teófilo Portocarrero, a quen lle acababa de otorgar a liberdade condicional. Non sei que opinades deste tipo de manganchas. Ao mellor estaba lle pasando algo, non? Somente pasa en Chuchapollas eso. Chachapollas. Non nos van a calar. A xente desta horta estamos fartas de adular. Dese
seguro que isto pasou en máis sitios e en máis condicións de que o propio xuiz sentencia e despois vai tomar algo con... Isto non, bueno, non o collen así no resumo que fixen para a Nova, pero bueno, lera a Nova e poñe exactamente que un equipo destacado dunha televisión que o filmara, eso, en vivo, en directo a propia, digamos, a propia consecución, e por eso acabaron retirando o magistrado da carreira xudicial. Eso, home, pero é que malo ten, non? Ir tomar algo, non? Sería o comentario galego da semana, non? Iso coñecer a xusticia de primeira man. Home, ti colléstelo. Estaban falando do fallo. Claro, eu teño unha pregunta. Quen pagou as cervezas? Sí, a gran dúbida. Ben, e agora paso a segunda nova, que Orange facturou a un usuario máis de 1.000 euros por unha chamada de 0 segundos realizada a sí mesmo durante un voo e co móvil apagado. É dicir, tiñas todas. A primeira pregunta é: como te chamas a ti mesmo? Esa é a primeira pregunta. A segunda é: quen cona a facturou? Non? Porque, ben, a ver, contanos, Pablo. A ver, no, é que hai 4 preguntas. Primeiro, chamada de 0 segundos. Segunda, como realices a ti mesmo. Terceira, durante un voo que non podes prender o móvil. E cuarta, co móvil apagado, que eso xa ten máis mérito. É dicir, non, o único que fixen foi un comentario personal da Nova. É dicir, que non... Isto que foi, vamos, a excusa para foderlle 1.000 euros, así, falando claro. E que é eso, o tío tivo que reclamar e todo eso, ao final conseguiuno, pero despois de reclamar bastante mediante unha organización negras, de consumidores. Claro, claro. Eu sempre dixen, cando reciben chamadas anónimas deses call centers dicindo "le importaría consumir ou facer unha encosta", nunca digas que non, que despois sempre é pior. Teñen as súas armas sempre. En fin, decía que lle devolveron os cartos, pero que polo xeral, aínda cando as cantidades que se pretenden cobrar son froito de chamadas imposibles, ás veces insistes e intentase cansar ao cliente, estas especie de técnicas de mobbing, aburrimento, levancha aquí, levancha lá, non sei, isto habería que acabar con eso. Sí, para eso está o Cuseca, non? Sí. Ben, e agora xa imos ca terceira parte das 4 que ten este Eu Flipo, que é o antigo galego da semana. E, bueno, Silvio deixoumo, digamos, bastante clariño na súa primeira parte. E vou dar, evidentemente, a esta xunta do PP novamente por deixar no lixo unha estatua de 60.000 euros. Bueno, que ainda por riba, digamos que non era unha destas de ferralla que poñen en algúns sitios que son feas de carallo. É dicir, era unha estatua máis ou menos que era decente e pasaba, quero dicir. Eu non sabía que se chamaba estatua do diálogo, e por eso que moi boa, digamos, a imaxen que dixaches ti de tirar co diálogo ao lixo. É dicir, noutros países respeta esa cultura, na Galiza guindas ao lixo. Semella que se non se pode comer, pois non vale. Bueno, haremos ca parte da sección máis intermitente, que é esta dobraxe galego da semana. Pois sí, a dobraxe galega da semana, que traio eu normalmente. Xa lle pido a Pablo Insua que non mire a pantalla. Xa non estou mirando, facendo gala da miña... É que Pablo sempre hicha, sempre mira aí por o rabiño do ollo, non pode ser, Hai que dicirlo, son o único que ten capacidade visual directa para ver que pode surxir aquí da doblaxe galega de hoxe. Pois ben, hoxe o que a dobraxe que traemos é... Bueno, ao principio vai ser un pouco silencioso, xa o aviso, aquí, bueno, pero despois é imposible que ninguén acabe por acertar. O que si é certo é que a dobraxe é das mellores feitas que teño escoitado de películas famosas americanas, xa vai unha pista, e, bueno, como pode ser dobraxe, non? Neste caso, versión original en galego. Demente, es un demente. Terra e auga. As a topar dabondo aí abaixo. Ninguén, grego ou persa, ninguén ameaza un mensaxeiro.
Trae as coroas e cabeiras dos reis conquistados ao limiar da miña cidade. Altraxa a miña raíña. Ameaza o meu povo coa escravitude e a morte. Escollín moi ben as miñas palabras, mensaxeiro. Mágoa que ti non fixese o mesmo. É unha blasfemia. Isto é de tolos. De tolos. Isto é Esparta! Nenas e bichos ocupen os seus caleiros. Este é o Circo do Mal. Bueno, creo que queda bastante claro que película é, pero o primeiro en acertalo que é o señor Pablo Casal, que nos comente a ver efectivamente cal é a película. Bueno, a película esta famosa drama histórico, digamos, que se chama 300. Bueno, eu coñecía un pouco porque xa sabía que existía a versión en galego, pero, bueno, vos quedaches unha mica un pouco abraiado. A verdade que sí, costou bastante, porque entre os susurros de terra e auga, ata que dixeron que isto é Troia. Esparta, non é Troia. Non dixo Troia. Non dixo Esparta, me. Pois mira, acertei sin escuitar, que é unha cousa máis Está ben. difícil todavía. Está ben. Bueno, pois non, que querías decir, Manuel? Di. No, que me entraron as ganas tolas de ver esta película Pues en esta versión. Vémola xuntos con flocos de millo e con todo. Pero nada de mariconada. Bueno, ou sí. Ou sí, da igual. Que xurda. A mí dame igual. Bueno, xa acabamos o flipo desta semana, esperando que vos gustase, volveremos a semana que ven con máis parvadas, vamos. Vamos, máis e mellor. Seguro. Se unha planta de gas a 100 metros da porta preparada para estourar. Canteiras no Caurel e alta velocidade. Políticas centradas en matar a diversidade. Apeito por dereito,